Benvidos a unha nova edición deste Vigo a Debate que hoxe pois quere centrarse en algo do que se fala quizáis demasiado pouco nos medios de comunicación, sobre todo nos medios de comunicación galegos, que como está a nosa literatura, sobre todo neste tempo de pandemia, no que sobre todo na primavera tivemos que estar tanto tempo en casa, moitos leron máis que nunca, pero o fixeron en galego. Esa gran dúbida que temos e queremos debatir agora cos tres protagonistas que estarán con nos a continuación e ademais, xa que estamos neste tempo de Nadal, de agasallos, desas cartas tanto a Papá Noel como aos Reis Magos, pois quizáis habría que pedir libros e ademais libros en galego tamén, que nunca é unha costume que non se vería perder. Así que imos saudar xa as tres persoas que estarán no que queda de debate con nós para falar de diferentes temas. Saudamos en primeiro lugar o director da editorial Galaxia, Francisco Castro. Que tal? Moi boa tarde. Hola, moi boa tarde. Saudamos tamén ao director da editorial Xerais, Fran Alonso. Que tal? Moi boas. Hola, boa tarde. E tamén está connosco un escritor e xornalista, así que compañeiro de profesión, Manrique Fernández. Que tal? Moi boas. Hola, boas tardes. Pois, se vos parece, mantendo orden co que os acabo de presentar, polo menos neste primeiro punto, logo, evidentemente, podes intervir cando queirades. Lía onte en El País unha entrevista a Elvira Lindo que decía que no inicio da pandemia, neses meses máis duros, de marzo, de abril, que a ela lle costaba moitísimo tanto ler como escribir por toda esa avalancha mediática de noticias sobre falecementos, sobre contaxiados, que, vamos, que a cabeza casi estoupaba. Pasou vos a vos tamén o mesmo? É dicir, que hubo un momento no que o mellor era máis fácil ler, había máis tempo que nunca para escribir, pero que como que non había inspiración, como que non vos concentrabades. Bueno, eu creo que a pandemia nos afectou a todas e a todos a moitísimos niveis e nos sigue afectando, non? Os especialistas que saben destas cousas falan xa de fatiga pandémica como unha posibilidade de categorización dun trastorno, non? E, lóxicamente, iso tiña que notarse tamén no mundo literario, no caso dos creadores. Eu recoñezo, e tanto Fran Alonso como Manrique son tamén escritores, que si aproveitei a pandemia para escribir, porque unha das cousas que nos pasa sempre é que non temos tempo. As nosas vidas están tan cheas de cousas que ás veces non temos tempo para sentarnos a escribir. Eu aí, nese sentido, sí que aproveitei. Hoxe hai varios medios de comunicación que informan dun documento que onde deu a coñecer o Consello da Cultura Galega, donde demostra que durante o inicio do estado de alarma até hoxe subiron moitos índices de lectura sobre todo da mocidade, non? Co cal, bueno, probablemente a Elvira Lindo lle pasou iso, pero os informes que estamos manexando, tanto ese como da Federación de Gremios de Editores, din que medrou moito o tempo de lectura, non tanto a venda de libros, pero sí o tempo de lectura deses volumes que estaban en casa e que desta vez sí que se ven. Bueno, no meu caso, a verdade é que non puiden escribir, porque nós non estábamos preparados para asumir, digamos, a coordinación e o desenvolvemento do traballo desde a casa, non? Dicir, entón, a verdade é que non tiven tempo porque foron uns meses de auténtica tolemia, non? Para min, dicir, intentar que todo funcionase desde a casa resultou complexísimo, non? Bueno, tivemos que enfrontarnos a unha nova forma de traballar e a unha nova forma de organizarnos, non? E, sobre todo, a que a tecnoloxía que temos, que é unha tecnoloxía moi en rede, pero que está pensada para que funcione aquí, pois que funcionase tamén desde as casas, non? E iso nos obrigou a un sobreesforzo moi grande, non? Entón, bueno, eu recordo eses meses como meses de tolemia. Eu traballei máis que nunca, non tiña ningún oco libre, non? Por lo tanto, non fun capaz de escribir nada, nin siquiera era capaz de pensar. É dicir, o que tiña que facer era ir resolvendo as emerxencias momento a momento, non? Manrique? Bueno, eu estou un pouco na situación de Fran, pero con matizacións.
Eu, ao principio, nos primeiros días, as primeiras semanas da pandemia, cando nos encerraron, leveino relativamente ben. Eu non teño as responsabilidades que ten ele, evidentemente, non? Traballo dentro da casa, entón, bueno, foi máis ou menos lixeiro ese tempo. O problema para min veu cando empezou esa apertura por escalas. Empecé a ver determinadas reaccións entre os grupos de xente que me provocaron moitísimo desánimo, moito desánimo. Tamén me tocou a nivel familiar, aínda que tan esencialmente todo este problema, entón eso en min provocou un desánimo tremendo que me impedía escribir, e que cando quería escribir o único que me saían eran cousas como moi pesimistas, moi negativistas, e aínda hoxe arrastro un pouco esa especie de ansiedade por toda esta situación que me dificulta escribir como a mí me gustaría facelo. Pero bueno, espero que todo isto pase a non tardar. Sí. Pero que viches na desescalada que cambiou o teu estado de ánimo? Pois esas actitudes de algunha xente que eu non acabo de entender, que cando estamos nunha situación como a que estamos, de pandemia a nivel mundial, a xente empezou a ir a bares cunha lixeireza tremenda, parece que estivesen ansiosos por tomar unha caña ás 12:01 porque ás 12 se abría a nova fase. Ese tipo de cousas estamos vendo constantemente, eses botellóns que vemos ás veces, non solamente de xente moza, eso tamén hai que dicilo con claridade, hai moita xente moza que é moi responsable e hai moita xente adulta que non é tanto, vemos xuntanzas e vemos ese tipo de cousas que non acabo de entender que nunha situación como a que estamos a xente se preocupe por esas cousas. Non sei, creo que é máis importante salvar a vida, en primeiro lugar, a nosa e a dos seres queridos, en fin, intentar vivir con un pouquiño de tranquilidade sen toda esa presión. Para min eso foi bastante agobiante. Comentaba antes, Francisco, algo moi interesante, ese estudo no que se dicía que sí, que se lee máis agora, que os mozos tamén leen máis, pero que a venda de libros que non estivo acompañada. Que cifras manexades dende Xerais e Galaxia? Bueno, manexamos unhas cifras que, lóxicamente, non nos gustan, pero nese sentido creo que o mundo editorial está un pouco como o resto das industrias culturais, non? Como o resto da industria en xeral. É unha situación, bueno, dura, sobre todo foi moi duro abril e maio polo peche das librerías, non? É dicir, nós facemos libros e os libros facémolos para que se vendan. Outro gran mercado do libro galego, que é o mundo do ensino, pois, lóxicamente, tamén estaba pechado. Polo tanto, foi unha situación que, aínda que agora é mellor, porque estamos na campaña de Nadal e hai un pouco máis de alegría, a verdade é que é unha situación que aínda arrastramos, non? Pero, bueno, insisto, non só nós, volvo de antes, os estudos que xa están feitos por parte de distintas administracións, pois pintan un panorama realmente duro para o sector cultural, non? De aí a necesidade de que as administracións, no noso caso a Administración Autonómica, a Xunta de Galicia, entenda que existen máis realidades que o Xacobeo e que a cultura, como se viu durante o confinamento, pois é moi necesaria. En Francia, en Alemania, rapidamente os gobernos declararon a cultura como un ben de primeira necesidade. É importante repetir isto. Declararon a cultura, os seus gobernos declararon a cultura como ben de primeira necesidade. Aquí, moitas veces, o debate parece ser cando vai poder ir o público a Balaídos. E creo que se alguén fixo que non toleramos de todo durante o confinamento, pois foron os libros, foi a música, foron as series de televisión, foi, en definitiva, a cultura. Agora é cando descubrimos que a cultura é importante, que a investigación é importante, todo iso, non? Que xa o sabíamos, pero que agora estamos sufrindo en carne. Sí, sen dúbida. Evidentemente, esa consideración da cultura como algo esencial está, digamos, no cerne de algúns países europeos. No primeiro confinamento, por exemplo, Francia declarou a excepción para poder a excepción
do enclaustramento para poder ir ás librerías, non? É dicir, era unha das posibilidades que a cidadanía tiña, non? E creo que son excepcións moi relevantes, non? Que, sobre todo, denotan a actitude institucional con respecto ao libro e a cultura, non? No noso caso, evidentemente, como creo que o resto das editoras galegas, pois estamos nunha situación difícil, estamos nunha situación na que as vendas están moi por debaixo dos anos anteriores, moi por debaixo dos nosos obxectivos, e, polo tanto, vivindo unha situación na que constantemente temos que cambiar os plans. É dicir, isto é algo que caracteriza, digamos, a nosa acción desde o comezo da pandemia, é dicir, temos que cambiar, nos que planificamos con bastante antelación e con bastante rigor, bueno, pois agora temos que cambiar os plans constantemente para intentar afrontar día a día a situación en función de como a situación veña, porque non hai que esquecer que vivimos nunha constante incerteza, non? É dicir, non sabemos que vai suceder, non sabemos que vai suceder en xaneiro, que vai suceder en febreiro, como se vai desenvolver agora a campaña de Nadal, ou se na primavera imos poder normalizar un poquinho, digamos, a vida ou non, ou atacando vai ser isto, non? E iso nos obriga a estar constantemente repensando as nosas accións, mudando a nosa estrategia, intentando buscar, digamos, as posibilidades que nos permitan unha supervivencia económica o mellor posible, non? É dicir, e iso dentro da dignidade de seguir apostando por produtos culturais de calidade, como facemos sempre, non? Entón, é unha situación difícil, porque ás veces non temos as ferramentas para abordar a situación precisamente porque non temos certezas, non? É dicir, ti podes aportar solucións, buscar solucións cando tes certezas, pero sin certezas é moito máis difícil buscar solucións, non? Nese sentido, traballamos moito desde a improvisación, non? Desde o intento de abordar a situación, pois, no día a día, é dicir, vivindo o presente, non? Nos tivemos que adiar moitos títulos que estaban previstos para este ano 2020, temos un verdadeiro colapso no 2021, entre outras cosas, porque, ademais, a pandemia, como efectivamente fixo que a xente escribise moito máis, pois hai moitos máis orixinais, non? É dicir, iso tamén é algo que se nota. Bueno, pois realmente non sabemos como vai ser o 2021, pero temos a certeza de que económicamente non vai ser tampouco un ano normal, non? E isto tamén creo que é algo que hai que subliñar, non? Porque imos comezar o ano pois exactamente igual que estamos ou quizáis algo peor, non? Que é previsible. Así que un pouco, pois, estamos á expectativa de ver, bueno, pois, cal é o final que pode ter esta pandemia e como imos volver á normalidade, que é algo que estamos desexando. Non sei se a Manrique lle afectou tamén isto de tiña pensado sacar algunha publicación e vendo como estaba o panorama no 2020 non foi posible. Non, eu saquei un libro de relatos en setembro de 2019, entón isto pilloume en plena promoción dese libro, non tiña nada previsto para 2020 e, como che digo, tampouco fun capaz de facer nada, máis que cousiñas pequenas, así que no meu caso vai tocar esperar un pouco hasta que considere normalizada a situación como para volver a publicar. Os afectou tamén o tema de que as feiras do libro celebráranse, pero dunha maneira, non sei como definila, moi pequeniña, moi acotado todo, que quizás non era unha maneira moi atractiva de que a xente comprara libros. Notaches algo diso ou ao revés, estou trabucado? No, bueno, calquera que pasease pola Rúa do Príncipe durante a feira de Vigo, pois decataríase de que a afluencia de público non era nin de lonxe a que estamos afeitos. Quen di iso, pois di calquera dos actos que seguimos facendo, non? Este martes pasado presentamos un libro en Vigo con aforo reducido e eran 20 persoas as que podían entrar no lugar onde o fixemos, non? Entón, lóxicamente, nos dependemos tamén moito da venda en quente, non? Cando hai un acto, cando Manrique Fernández presenta os seus libros, pois a xente vai acompañalo e ese día pois se produce unha venda. Estamos falando ahora duns aforos reducidísimos e que dunha maneira bastante comprensible hai moita xente que non quere acudir a lugares pechados. Por máis veces que digamos que a cultura é segura, que organicemos todos os actos con todas as medidas
a vida se por haber de seguridade, o certo é que hai moita xente que ten ese temor a chegarse a espacios pechados. Entón, lóxicamente, iso fai que tamén se nos note nas vendas. Isto vale para as feiras do libro ou para o Culturgal, que se celebrou hai unhas cantas semanas en Pontevedra, e agás actos moi contados, pois en xeral todo o mundo prefería seguilo por streaming, non dunha maneira presencial. E para nós, que os actos conten con xente que logo poida mercar, pois é fundamental. Pero creo que aí antes Fran Alonso dixo algo moi interesante que ten toda a razón, non? Que eu tamén incidiría ao principio, a necesidade de que se nos apoie quen nos ten que apoiar. El lembraba a exención que se fixo en Francia para que a xente pudera ir ás librerías, non se fixo en España, pero, sen embargo, gustaríame que os que nos están vendo neste momento reflexionasen sobre o feito de que no momento en que se pecha todo e se pechan as librerías, si se permite que estean abertos no seu horario habitual, comercial, dende as 9 da mañá ata as 9 da noite, os estancos. Os estancos non pecharon en España. Os estancos, todos temos estancos preto de casa, seguían cheos, seguían con xente, con 3-4 persoas dentro. Entendeuse que o tabaco era un ben de primeira necesidade, que era un servizo do que non se podía prescindir, pero sí da cultura. Eu creo que temos que reflexionar sobre iso, sobre que clase de sociedades somos, que é capaz de facer algo así. Creo que os editores estaríamos agora nunha situación non óptima, pero, desde logo, sí que os meses de abril e de maio terían sido bastante mellores de seguir as librerías abertas, que non sei por que sí podían estar os estancos ou os vitrasas absolutamente cheos e non as librerías. Gustaríame que alguén con responsabilidades políticas me explicase. Sí, eu tamén creo que todo se nota, non? É dicir, evidentemente as feiras do libro desenvolvéronse nunha circunstancia que non foi normal, algunhas estiveron a piques de suspenderse, outras non se chegaron a realizar, é dicir, foron circunstancias moi complexas, non? Pero, ademais, eu creo que outra cuestión, a parte do medo que aludía Francisco Castro da xente a ir ao interior dos locais, que é algo real, non? Tamén hai outra circunstancia que me parece relevante apuntar, e é que hai unha especie de control preventivo do gasto, non? Eso, si vemos as entrevistas que se fan nos telexornais, a xente que anda pola rúa, cara a campaña do Nadal, pois é moi explícito, non? É dicir, a xente manifesta, digamos, o medo a gastar polo que poida suceder, é dicir, porque sabemos que despois de unha pandemia como esta vai vir unha crise inevitablemente, non? Entón, a xente quere controlar o gasto porque non sabe como vai ter que afrontar esa crise, non sabe que circunstancias vai haber, e, por lo tanto, neste momento hai un control preventivo do gasto que impide que a xente realice compras con normalidade. Desde logo, no ámbito dos libros notámolo moito, non? E eu creo que, ademais, en concreto, xa falando do Nadal, o feito de que as familias teñan que celebrar de forma reducida as festas, que é algo lóxico desde o punto de vista sanitario, non o cuestiono en absoluto, pareceme totalmente aceptable, pero eso evidentemente tamén fai que se compren moitos menos agasallos, porque se a familia non se reúne, pois evidentemente se compran moitos menos agasallos, e isto tamén o imos notar moito, porque o libro era un agasallo recorrente e un agasallo moi positivo que se adoitaba a facer con frecuencia nos encontros familiares, non? E iso é algo que nós tamén imos padecer este ano. Non sei se Manrique coincide cos seus compañeiros nese senso de que hai unha falta de apoio das institucións, podemos dicir incluso dos medios de comunicación e das empresas para apoiar a lingua e a cultura galega? Sí, absolutamente. Eso é algo que vimos padecendo desde fai moitísimos anos, e que nesta situación de pandemia se agudiza todavía máis, en fin, porque a situación é bastante máis delicada do que en calquera outro momento. Respecto do que decía Francisco Castro dos estancos e das librerías, parece un apuntamento moi interesante, que poidas ir a mercar tabaco, eu aínda son fumador, en cambio non poidas ir a mercar un libro. Se queremos que a xente lea
estamos en disposición de favorecer esa lectura durante o encerro, que é un bon momento para, durante un encerro como que padecemos, que é un bon momento para iso, non podemos pechar as librerías, porque senón non tes a onde acudir para poder mercar eses libros que podes ler, que nese momento tes tempo para ler, non? Cando se empezan a abrir todos os comercios, digamos que o tempo de que dispós xa é menos e ao mellor xa non te apetece tanto poñerte a ler como cando estás encerrado. En cambio, de alguma maneira, pechamos esa posibilidade ao non permitir a apertura de librerías. E creo que tamén un tema para reflexionar. Respecto das feiras do libro e das presentacións e de todas estas actividades, temos que ter en conta tamén unha cousa. Cando se organiza unha presentación dun libro, o que o autor e o editor queren é encher eso o máximo posible, que haxa a maior cantidade de xente posible. Cando se organiza unha feira do libro, o que se quere é que toda a cidade pase pola feira do libro e pasee por ali e vexa aos autores, os libros, fale con eles, merque libros. Quero dicir, todas estas actividades son actividades de reunión e actividades que requiren de moita xente para que funcionen. Canta máis xente, mellor. En unha situación como esta, todo eso está acoutado. Entón, é imposible que funcionen tanto as feiras do libro, como as presentacións, como calquera outra actividade, pois pola propia situación que estamos a padecer. Espero que dentro dunhos meses todo isto quede como un mal recordo, a situación se normalice un pouquiño, pero é absolutamente imprescindible para o funcionamento do sistema que estas cousas se empecen a solucionar. E aquí, desde logo, as axudas institucionais, os apoios para sacar adiante. A ver, eu son dos que pensa que a literatura galega é unha literatura que non ten absolutamente nada que envexarlle a ningunha outra literatura. Está ao nivel de calquera outra literatura do mundo, incluso, na miña humilde opinión, está por encima de moitas literaturas. En cambio, non somos capaces de sair daqui, deste pequeno curruncho. Hai outros países, por exemplo, que dan axudas á traducción, que aquí non se dan, ou que fan, desenvolven iniciativas de cara a feiras do libro importantes. Aquí estamos un pouco como se fósemos cidadáns de segunda, apoian as outras iniciativas, pero a cultura, como sempre, é a irmán fea de todo o tinglado institucional, digamos. E penso que a cultura no seu máis amplio sentido, tanto falo de literatura como de música, como de cultura, escultura e de outro tipo de cousas, ten que estar aí, ten que estar apoiada, porque senón é imposible que se manteña. Tocachedes un tema que tamén tiña aquí apuntado no guión, que é o das librerías, sobre todo por este movimento que parece que creouse de apoiar a túa librería, a librería que tes máis preto da túa casa, da túa vivenda, fronte ás grandes plataformas, como pode ser Amazon, por exemplo, que eu creo que sí que tuvo que vender bastantes libros, sobre todo neses meses de peche das librerías. Recentemente pechou unha librería que levaba moitos anos aberta aquí en Vigo no Calvario, é dicir, cada vez quedan menos, e vos, como editores, como escritores, que importancia teñen que estas librerías sean en pé, sean sendo un punto de venda habitual e tamén de compra para os clientes, e se tamén tedes medo de que a tendencia actual leve a que cada vez queden menos librerías nos diferentes cidades e povos? Sí, a ver, é crucial que existan librerías, pero xa non só para que os editores vendamos os libros, é por unha mera cuestión de calidade dunha sociedade. Cando queremos decidir ou diagnosticar se unha sociedade, se unha cidade, se un lugar reúne unha serie de requisitos mínimos para que o podamos denominar como un lugar de calidade, pois temos que saber se hai bibliotecas, temos que saber se hai librerías. E o certo é, como ben acabas de dicir, que cada vez temos menos. Nunha cidade como a de Vigo, que ten moitísimos motivos para sentirse orgullosa, o certo é, e calquera que ande polo centro pode ver, que no centro da nosa cidade prácticamente non hai librerías. É así. Cantas grandes librerías hai nunha cidade que aspira a ter medio millón de persoas censadas
cantas grandes librerías hai? Pois o mellor, non sei como verá o meu compañeiro Fran, pero creo que nos sobra os dedos dunha man, no centro da cidade. Creo que é totalmente inaudito, non? É dicir, queremos presumir de cidade, dunha cidade que prácticamente non ten librerías. Entón, cada vez que pecha unha librería, como acabas de citar, ou calquera outra, pois é unha tragedia. Se hai un gran beneficiado desta situación, pois son as grandes plataformas de distribución, tipo Amazon, non? Volvemos ao de antes. A presidenta francesa pediulle, xa nos primeiros días, aos seus cidadáns que mercasen no seu barrio. E aparte citou expresamente a Amazon. Dixo, non merquen vostedes en Amazon. Merquen na librería do seu barrio. Merquen na tenda de libros, de discos do seu barrio. Eu estou aínda esperando ese tipo de declaracións decididas por parte dos responsables políticos. Agora hai certas campañas de apoio ao comercio local, pero no caso concreto do libro, a mí personalmente pareceme insuficiente. O principio de todo isto, aló polo mes de marzo, xa se falaba da posibilidade de facer bonos culturais, bonos de libros, para que a xente pudera mercar a través deses bonos os libros que necesitase e que ese gasto asumiría a administración. Bueno, como tantas cousas, levouno a pandemia. En definitiva, que tráxico cada vez que pecha unha librería. Pero non porque teñamos que vendernos libros, senón porque unha sociedade é peor se non ten librerías. Antes de que falen tanto Fran como Manrique, temos que facer unha breve pausa publicitaria e regresamos neste Vigo Debate falando da literatura en galego e de cultura, evidentemente.